noite, sobre todo en Oragoa, e non sei se ao longo da túa longa carreira, partidos tan emocionantes como este vai che quedar archivado. Sí, a verdad que falaba cos compañeiros que se escribíamos unha película, un libro ou algo parecido, ter este final no día de hoxe que nos mantén con vida, pois a verdad que bueno, é un golpe de moral importante. Sabíamos que era unha final, non estábamos del todo cómodos no partido, pois sabíamos que era un equipo que é moi bo, con moitos xogadores xóvenes. E bueno, non era o rival idóneo, digamos, para ter hoxe enfrente, non? E bueno, por sorte, esos dous penaltis que nos dan a vitoria, que nos dan vida, e bueno, tamén quería agradecer personalmente polos meus compañeiros a afección, que hasta o último momento creo en nós, e bueno, creo que este é o camiño, e non vamos a deixar de intentalo hasta o final. Bueno, temáticamente, máis non se sabe a importancia da victoria e todos os feitos que supón para vos, ou a nivel psicolóxico, este triunfo, e tamén contaros un pouco, non? Con ese 100%, de penaltis esta temporada. Bueno, creo que sobre todo eso, a nivel de cabeza facíanos falta, por como foi igual, pois é un puntiño máis, non? Creo que desde que veu Rubén estábamos facendo cousas ben, pero non estábamos encontrando a vitoria, e bueno, hoxe por sorte conseguímola, e creo que a nivel de grupo, a nivel de creer, de ir a Albacete con esa ilusión de gañar, facíanos moita falta. Evidentemente, hoxe si perdíamos estábamos mortos, e empatábamos casi, e bueno, era unha vitoria fundamental, e así foi durante a semana, preparámoslo como unha final. Creo que non estuvemos de todo ben, pero bueno, ao final o corazón, a ilusión e as ganas pois deron ese plus, e bueno, por sorte conseguimos 3 puntos vitais para seguir loitando. Fernando Manu, que che parece o Albacete, trocou de novo de adestrador, agora ten outro galego, Fran León, lo viche xa con el? No, o último partido non o vin, pero bueno, sí que vendo a segunda, sí que lle vin partidos, e bueno, un rival diferente a todos os que estamos xogando, que fai un fútbol moi práctico, en ese sentido algo parecido a nós, e bueno, vai ser un partido competido, e bueno, a ver que pasa mañán, para ver se chegan con máis opcións ou con menos, e bueno, ir ali a gañar. Ahora mesmo non temos outras opcións que non sexa partido a partido e ir a polos 3 puntos. Sí, vamos por Sara de Carlos. ¿Qué tal, Manu? Muy buenas noites. Antes de nada, enhoraboa pola vitoria. En varias ocasións xa dixeches públicamente a boa relación que tiñas tanto con Carlos Cita como con Fernando Sebane. Como foi a celebración cos capitáns no vestiario? Hola, boas noites. Bueno, pois esos abrazos que che quedan aí para sempre, non? Evidentemente eu por edad, por relación e por todo teño un feeling con eles, e bueno, entre abrazos, lágrimas, de todo, porque hoxe era un partido importante, sabíamos que era importantísimo, e eles suman como os que máis cando están xogando, cando están lesionados, cando non xogan, e bueno, eso é de agradecer, e creo que a nivel de grupo esta vitoria reforzounos moito, non? E creo que, bueno, temos que dar un pouquiño máis, incluso por xente así, porque levan moitos anos, e bueno, non merecen esta temporada que estamos vivindo. Como foi, Manu, sentir de novo a calor do público nun estadio como Anxo Carro? Genial, un subidón de adrenalina, non? Pero ao final sales e xa ves coñecido, ves a familia cando estás quentando, e faise todo como, non sei, como raro, sabes? Non sei. Creo que foi un cambio, máis cambio de non ter xente a tela que o de tela a non tela. Foi super, non sei, estás xa con esa inercia de xogarse en público, e, bueno, a verdad que no momento clave estaba claro que iban a estar, con este día que fixo hoxe, que moita xente incluso mollándose, facendo colas e de todo. E, bueno, sabemos que temos que apoiarnos en eles, porque ahora mesmo, cando estás en unha situación tan complicada, pois creo que
son os que dan ese plus para, bueno, para que sigamos, para que no minuto 80 e 85 sigamos intentando, bueno, creo que tamén teñen ese mérito desas accións que ao final foron decisivas para o partido.